Olla a bomba que estaba lanzando as estruturas da nosa Academia de Futebol logo cedo e que pode mudar o patamar financeiro do noso Palmeiras por décadas. Papo reto aquí para você que vive e respira o manto albiverde. A información que corre nos bastidores e que o Xornal O Globo trouxe con exclusividade é de cair o queixo de cualquier rival. A Nubenca avanzou de forma agresiva para asumir os direitos de nome do noso estadio, o noso sagrado Allianz Parque. Estamos falando de un negocio de 53 millóns de reais por ano, familia. Vese pode unha coisa desas. O contrato tería validade até o ano de 2044. Iso daría unha seguranza financeira absurda para a xente, continuar empillando tazas e contratando xogadores do nivel de un Andreas Pereira ou de un John Arias, sen precisar facer loucuras. Mas cálmala, que o negocio non é tan simples asín. E eu xa voute explicar o imbroglio xurídico, porque ten 18 anos de contrato con a actual parceira alemá, que precisarían ser rescindidos. Já pensou o nome da nosa casa mudando para Nubank Park ou algo do tipo? Na moral, o que importa é o diñeiro entrando para o Abel Ferreira, ter cada vez máis pezas de reposición nese elenco que, vamos falar a verdade, está voando baixo en 2026. Já voute contar sobre a situación do Vítor Roque e como esa grana nova pode influenciar na permanencia dele. Mas antes olla iso que surgiu sobre o mercado da bola e un bello coñecido noso que pode estar voltando para casa. O noso palestra trouxe unha noticia que deixou a torcida en polvorosa nesta mañá de sábado, día 28 de marzo. O Palmeiras voltou a demonstrar un interese pesadísimo no Danilo, aquele monstro que hoxe está no Botafogo. Mesmo con o cara sendo convocado para a selección brasileira recentemente, a nosa diretoría non desistiu. O Danilo é o albo número 1 para o mediocampo. Ele coñece a Academia de Futebol como a palma da man e sabe o que é a intensidade do Abel Ferreira. Na última semana, logo após o confronto contra o time carioca, o Verdán já procurou o estafe do atleta. A idea é apresentar unha proposta que envolva unha cuantía alta en diñeiro e máis un xogador do noso elenco actual para bater o valor. Imagina ese mediocampo con Marlon Freitas, Lucas Evangelista e o retorno do Danilo. Sería cobardía con os adversarios. O cara pisa na área, faz gol, marca como un leão e ten o DNA palmeirense. Já imaginou o Danilo servindo o Paulinho ou o Vítor Roque e para deixar cualquier defesa do campeonato brasileiro en pánico. A xanela doméstica está aberta até o día 27 e a diretoría está correndo contra o tempo para costurar ese acordo durante esa pausa que tivemos. Mas segura o corazón aí, que eu teño unha información de bastidor sobre quen pode ser ese xogador envolvido na troca pelo Danilo. Mas antes a xente precisa falar seriamente sobre o que aconteceu no último domingo, día 22 de marzo. A poeira baixou. Ya se pasou quase unha semana, mas o clima no Morumbís aínda está reverberando aquí dentro. Vencemos o São Paulo por 1-0, gol do John Arias logo no comeciño, mas o que me preocupa e o que foi o tema central na Academia de Futebol durante todos eses últimos días é o desgaste físico extremo do noso elenco. Na moral, o que o Abel Ferreira exixe deses caras é algo fora do común. Foi unha guerra táctica e física lá no Jardín Leonor. O Palmeiras xogou con unha intensidade que parecía final de campeonato, e olla que aínda estamos en marzo. A maratona de viaxes e a secuencia de xogos grandes están cobrando o seu preso. O departamento médico e os preparadores físicos, liderados pelo Vítor Castañeira e pelo João Martins, traballaron dobrado nesta semana para recuperar atletas como o Murilo Cerqueira e o Gustavo Gómez, que terminaran o clásico no sacrificio. O Joaquín Piquerez e o Agustín Giai tamén sentiron moito a parte muscular. É o preso da excelencia, familia. O Abel non negocia a entrega, e o resultado foi aquele 1-0 magro, mas que valeu por 10. E por falar en Abel Ferreira, que loucura foi aquela expulsán contra o São Paulo, en? O técnico foi expulso aos 35 minutos do segundo tempo, e a súmula do Anderson Daronco é unha piada de mau gosto. O xuiz relatou que o Abel o chamou de cagán, vese pode. O noso comandante nen deu coletiva no domingo para non falar o que non debía coa cabeza quente. Pasamos a semana toda esperando para ver se o Superior Tribunal de Xustiza Desportiva vai levar iso adiante. O fato é que o Abel vive o xogo como se estivese na arquibancada como a xente. Ele é apaixonado, ele reclama, ele cobra, e ás veces perde a liña, mas é por iso que a xente ama ese Portuga. Ele defende o manto albiverde con uñas e dentes, e o Daronco, na moral, estaba perdido no xogo. A presión do clásico pesou para ele tamén. Mas o que importa é que chegamos aos 19 puntos, liderando con folga e mantendo unha invencibilidade que xa dura desde 2018 naquele estadio deles. Eles choran, reclaman do estilo de xogo. Dicen que o São Paulo controlou a partida, mas no final do día, quen conmemorou fomos nós. O Caleri saiu de campo como aquela cara de xoro de sempre, recoñecendo que o Palmeiras é un time pragmático e eficiente. E iso, futebol e bola na rede, e os 3 puntos no bolso. Agora, presta atención no que o voute falar sobre a preparación para quinta-feira, día 2 de abril.
porque o bicho vai pegar no Allianz Parque contra o Gremio. Mas antes, deixa-te actualizar sobre a situación do noso ataque. O Vitor Roque e o Paulinho están treinando nunha sintonía fina que eu non vía há moito tempo por aquí. Sabe aquela espiña dorsal anterior, aqueles xogadores que xa saíron e deixaron saudades? Pois eses novos nomes están facendo a torcida esquecer rapidiño que non está máis no planexamento. O nivel técnico do elenco de 2026 é absurdo. O Jon Arias se soltou de vez. O gol no clásico deu unha confianza para o colombiano que vocés non ten nozaun. El está flutuando en campo, caíndo pelas pontas e fexando por dentro con unha facilidade incrível. E teño Luigi e o Riquelme Filippi pedindo pasaxe na reserva, mostrando que a base continúa sendo unha mina de ouro, mesmo con as mudanzas profundas que o clube pasou nos últimos 2 anos. Nesta semana de treinos intensos na Academia de Futebol, o foco total do Abel foi a recomposición defensiva. Como o time se desgastou muto no xoque rei, o treinador aproveitou estes días para ajustar o posicionamento do Bruno Fuchs e do Murilo. O Murilo, aliás, é o pilar desta defesa. Que seguranza este cara pasa. E o Carlos Miguel no gol. O cara é unha parede. Substituir a lideranza de quen estaba ali antes non era tarefa fácil, mas o Carlos Miguel asumiu a responsabilidade con unha personalidade de veterano. Ele pasa unha tranquilidade para os defensores que é fundamental no esquema de transición rápida que o Abel tanto gosta. O xogo contra o Gremio vai ser un teste de fogo para a nosa resistencia física, xa que o time gaúcho ven descansado, e o Palmeiras aínda está sentindo as marcas da batalla no Morumbís. Ya voute dar os detalles da probável escalazón para quinta feira, e quen pode ser a sorpresa do medio campo. Mas deixa eu voltar en un ponto fundamental. Vocés viron a movimentación do mercado sobre o Felipe Anderson? O home é o cerebro dese time. En 2026, ele se tornou verdadeiro maestro. O Abel ten usado o Felipe Anderson en unha función máis centralizada en algúns momentos, deixando o corredor para a subida do Helben ou do Jefte. E por falar en lateral, o Jefte está voando. Ele trouxe unha agresividade ofensiva pero lado esquerdo que combina moito con o estilo de xogo do Jon Arias. É un Palmeiras máis vertical, máis agresivo e que non ten medo de ter a pose de bola no campo do adversario. A familia Palmeiras pode ficar tranquila, porque o planexamento está sendo seguido a risca. Nada de saudosismo con quen xa saiu. O foco é en quen está aquí dando sangue pelo noso palestra. Na moral, o que o Palmeiras está facendo en termos de xestán é exemplo para o mundo. Se fechar mesmo ese contrato con a Nubank de 53 millóns de reais anuais, a xente se distancia aínda máis dos outros clubes do campeonato brasileiro. Imagine o poder de investimento. A xente xa trouxe o Mauricio, o Emiliano Martínez, o Larson e o Vítor Figueiredo. Xogadores xovens, con potencial de revenda e que xa chegaron xogando como se tivesen 10 anos de casa. O mediocampo con o Marlon Freitas deu unha sustentación defensiva que permite ao Andreas Pereira flutuar e criar as xogadas para os nosos atacantes de velocidade. É un time equilibrado, sólido e que sabe sofrer cando precisa. No clásico de domingo pasado, a xente viu exactamente iso. O San Paulo tentou presionar, teve a bola, mas non levou perigo real porque o noso sistema defensivo é unha roxa. A preparación para enfrentar o Gremio no día 2 de abril está sendo feita con base no estudo detallado que o Carlos Martiño e o Andrei López facen dos adversarios. O Abel non deixa pasar neñún detalle. Eles estaban analizando os pontos fracos da defesa gremista para explorar a velocidade do Ramón Sosa e do Paulinho. O Paulinho, inclusive, está con unha fome de gol absurda. Ele sabe que a concorrencia no ataque é pesada con o Flaco López e o Vitor Roque, entón cada minuto en campo é unha final para ele. O ambiente na Academia de Futebol é de total armonía, mas de moita cobranza. Ninguén ten cadeira cativa. Se non correr, se non marcar, o Abel coloca para fora sen pensar 2 veces. É esa mentalidade vencedora que nos trouxe até aquí e que vai nos levar a máis títulos nesta temporada de 2026. Agora, papo reto sobre o xogo de quinta feira no Allianz Parque. A expectativa é de casa xeia, máis de 40.000 palmeirenses empurrando o time rumo a máis unha vitoria no campeonato brasileiro. O próximo compromiso é crucial para consolidar a nosa posición no topo da tabela. O Gremio sempre é un adversario encardido, mas xogando na nosa casa, con o apoio da nosa torcida, a xente ten a obrigación de ditar o ritmo. O Abel debe manter a base que venceu o São Paulo, mas con algunhas modificacións puntuais para preservar quen estiver máis desgastado. O Lucas Evangelista pode gañar unha oportunidade como titular para dar máis fólego ao medio campo, en cuanto o Artur Gabriel e o Kelvin disputan a vaga na lateral direita centímetro a centímetro. É unha dor de cabeza maravillosa para o noso técnico. Voute falar, torcedor. Eu estou moito empolgado como que ese time pode presentar no restante do ano. A maturidade do elenco é visível. No domingo pasado, contra o São Paulo, mesmo con a expulsán do Abel e toda a presán externa, o time manteve a calma e segurou o resultado con intelixencia. Iso é fruto de anos de traballo e de unha filosofía que ya está enraizada no clube.
Os xogadores que chegaron agora, como o Alan Elias e o Luigi, xa entenderan o que é ser Palmeiras. Non ten bola perdida, non ten xogo gaño antes do apito final. É suor, é sangue e é amor ao manto albiverde. E esa conversa de que o Palmeiras só xoga no contraataque? Bobaxen. A xente viu un time que sabe se impor, que sabe trocar pases e que teñe unha xogada ensayada para cada situación de xogo. Antes de encerrar, eu quero saber de você, torcedor. O que você aza desa historia do naming rights do estadio? Você aceitaría trocar o nome Allianz por Nubank se iso significar 53 millóns de reais todo ano na conta do clube? Deixa aquí nos comentarios o que você pensa diso. E sobre o Danilo? Você aza que vale a pena envolver un xogador do actual elenco para tracer ele de volta do Botafogo? Eu quero ver a reseña ferver aquí en baixo. A opinión de voces é o que faz o canal crecer e a xente ter ese termómetro da arquibancada. Lembrando que o foco agora é quinta-feira, día 2 de abril, no Allianz Parque, contra o Gremio. O Palmeiras vai entrar en campo coa faca nos dentes para manter a lideranza do campeonato brasileiro. A semana de treinos foi produtiva, a recuperación física está sendo ben feita e o clima é de total confianza. O Abel Ferreira, mesmo que sexa punido pelo xingamento ao Daronco, já deixou todo o plano de xogo trazado con seus auxiliares. Se ele non estiver na beira do campo, o João Martins ou o Vítor Castañeira darán conta do recado, como sempre fixeron. A estrutura do Palmeiras é profesional ao extremo e nada abala o noso foco. Fiquem ligados aquí no canal Meu Palestra News para máis informações ao longo do día. A cualquier momento pode surgir unha confirmación sobre esa negociación do Danilo ou novos detalles sobre o contrato con a Nubank. A xente tras tudo para você en primeira mão, con aquela paixón de queña palmeirense de verdade. O sábado está só comezando e as noticias non paran. O noso verdade é gigante e a cada día que pasa a xente ten máis orgullo de facer parte desa historia. Vamos juntos, familia, rumbo a máis unha vitoria e que veña o Gremio na quinta-feira. Segue o líder porque o Palmeiras en 2026 está imparável. Se inscreva no canal Meu Palestra News e active as notificacións para non perder nada.